Os traballadores do Servizo de Recollida de Lixo de Ribeira iniciarán unha folga indefinida a partir de mañá se non logran chegar a un acordo. Os contedores en Ribeira poderían colapsar a partir de mañá 20 de xullo, cando está convocado un inicio de folga indefinida por parte dos traballadores de Urbaser, empresa de recollida de lixo. Unha data que, máis alá de afectar as celebracións da Festa da Dorna que arrancaron onte e durarán ata o próximo martes, demostrará a situación que vive o sector no municipio. Se escolleu estas datas para que, por dúas cuestións. Unha, para que a sociedade de Ribeira sepa cal é o traballo, cal é a responsabilidade, cal é a profesionalidade dos traballadores e das traballadoras do Servicio de Limpeza de Ribeira e que se visualizará masivamente, evidentemente, porque son unhas datas moi sinaladas. De feito, xa a data de hoxe, sin haber folga, cumprindo os servicios ao 100%, xa os contenedores xa están casi por fora, non? Ou estaban casi por fora. E isto ven dado porque, ademais, pon en ilustración de que nin siquiera cos servicios ao 100% se dería feito o traballo nas mellores condicións, non? Reclaman os traballadores un novo convenio colectivo con mellores condicións. Esta folga, en principio, é pola reivindicación que xusta que fan os traballadores e as traballadoras das súas condicións laborais, pero tamén é unha reivindicación da súa dignidade, vai por diante. E eu creo que aquí, traballadores e povo de Ribeira ten que estar unido. Por un problema herdado dende hai case 8 anos. Nós consideramos que isto é herencia do resultado da herencia da anterior corporación municipal, xa non desta última, senón da anterior a esta última, da penúltima, na que se licitou este servicio sin garantía de incremento salarial para todos os anos que quedan, e iso é o que non pode ser, utilizar a lei de contratos de servicios públicos para que as empresas se fagan de ouro ou, cando menos, aproveiten a situación para incrementar os seus beneficios á conta dos salarios dos traballadores e das traballadoras. Que viven unha situación que a curto prazo non se podería cambiar. Entón, parece ser que isto non se pode cambiar, é dicir, a lei, o contrato, a licitación está por un valor X de capital e, polo que sabemos, teñen repercusión nos IPCs e nos costes industriais, nos costes de explotación, como pode ser o combustible, como pode ser a maquinaria, etc., pero, sin embargo, ao largo do texto non prevé nada absolutamente relacionado co tema salarial. Entón, esa é a gran desgracia que caeu aquí neste servicio e que, cando menos, ten que servir como precedente, esta manifestación de folga ten que servir como precedente para que os gobernos municipais, non só de Ribeira, sino de toda a comarca, sepan que cando teñen que adxudicar un servicio teñen que ter a garantía e teñen que manifestar a garantía que os traballadores e as traballadoras non poden cobrar o mesmo 8 anos antes e 8 anos despois. Esta tarde, tanto o sindicato como a empresa seguirán negociando para acadar un acordo que desconvoque esta folga indefinida, mentres manterase o 50% do servizo mínimo de recollida de lixo e limpeza viaria, contando con preto do 25% do persoal.